A reordenación da dársena de Rianxo será en breve unha realidade, grazas ao consenso ao que chegaron representantes de todo o sector profesional que opera neste peirao nunha xuntanza con Portos de Galicia. A proposta final presentada polo ente autonómico satisfixo a todas as partes, o que permitirá dar resposta a unha bella demanda do sector, reordeando a dársena e ampliando as prazas de amarre para toda a flota profesional, que se achega aos preto de 300 usuarios. É verdad que levamos anos solicitando que se faga unha reordenación da dársena, ben está que hai xente que non estaba de acordo como plantearon, pero ao final chegamos a un acordo todos. Agradécese que en esta o presidente fora tan ágil a hora de gestionar o tema da reordenación, por o tema que había embarcacións que estaban nas escolleras amarradas, e tuvemos aí un problema de sancións con varios barcos. Aí foi onde se agilizou un pouquiño máis o trámite todo. A día de hoxe xa hai un acordo, polo que sabemos van levar adiante, vai tardar, eso sí, de ano e medio a 2 anos, pero está encamiñado todo xa para que esa ordenación e incluso para que a sétima lista, o náutico, tiña o seu espacio para poder ampliar tamén a capacidade de embarcacións para poder amarrar. A actuación cunha previsión de inicio cun horizonte máximo de 2 anos consistirá na creación de novas prazas de amarre para os barcos da terceira lista que se emprazarán ao pé da lonxa, construindo ademais un novo pantalán para os barcos bateiros. A terceira lista ven para aquí, para pé da lonja, vamos estar todos os barcos ubicados aquí a pé de lonja, e os barcos de batea van a ampliar un brazo máis, o que é os atraques, amplían un brazo máis de pataláns, para que collan os barcos que salen para reordenar os de terceira. E depois a zona do náutico achícase un pouquiño, pero á vez alárgase en metros cuadrados. É máis estreito, pero ten máis metros cuadrados a todo o largo da escollera, no cal, polo que nos preguntaron, preguntei si collerían máis ou menos sobre 200 embarcacións, que é a demanda que tiñan eles, dixeronnos que sí, e ao final todos contentos. Portos de Galicia leva investidos nos últimos anos preto dos 3 millóns de euros en diferentes actuacións no peirao de Rianxo, ademais da reparación dos pantaláns ou a renovación do pavimento en todo o espazo portuario. Executáronse tamén as obras de construción dos departamentos de usuarios a carón da lonxa, cun investimento de 2 millóns de euros.